Xénese. Nun principio creou Deus a música e o baile. Agora ben, resultaba que a música se atopaba sen forma e deserta e había escuridade sobre a superficie da profundidade das ondas. E a forza activa do baile movíase dun lado a outro sobre a superficie das rúas. Deus otorgoulle a un discípulo seu o poder de mixturar os ritmos e os sons cas súas mans. Entón, Deus entregoulle ao seu discípulo a santísima mesa, os santos platos e os divinos samples, e pasou a chamarlle San DJ. E Deus procedeu a dicir: chegue a haber hip hop. Entón, chegou a haber hip hop. Despois diso, Deus viu que o hip hop era de puta madre e comezou a chamar a música rap. Pero o baile chamouno break, e chegou a haber graffiti e chegou a haber DJs un día primeiro. E Deus pasou a dicir: chegue a haber unha expansión, e houbo unha expansión, dende o subterráneo ata a superficie, comezando polas cidades e chegando a todos os rincóns da terra. Deus estaba satisfeito, pero pasado un longo tempo, a ideoloxía do hip hop foi malinterpretada pola xente, facendo que un movemento creado para unir cumplira a función contraria entre os seus membros, separalos entre sí. O hip hop estaba convertíndose nunha competición, incluso nun enfrontamento agresivo e ás veces violento entre crews, entre os seus respectivos integrantes. Isto fixo que a ira medrara en Deus dun xeito tal que o levou a crear unha crew no seu nome, co obxectivo de predicar a verdadeira doctrina da súa creación. E catro foron os elexidos para formar a crew, enviados por Deus a un recóndito pobo perdido nunha lonxana terra chamada nalgún tempo Galaequia. O irmán Jamaspua, o irmán Socram, o irmán Mou e o irmán García. Fóronselles entregados os santos micros. Pisaron chan na terra dun pobo chamado Ordes e dende alí estenderon a palabra de Deus en forma de rap, graffiti, break e beatbox. Nacera a Dios que se criu. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu, Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Ven a luz, do inmenso espírito O hip hop. Puiden comprender o significado da creación. Dios. Díxome, serás o meu enviado na terra. O santo micro. E reúnete cos meus discípulos. Leva a miña palabra alí a onde vaias. Non desesperes nunca, érguete cando te caias. Eu pensei, este espírito fuma erva ou se raya. Pero chegou San DJ, soltou o ritmo e flipei. Te cagas. Rascou o vinilo como nunca vireu antes. Pensei que era efecto da priva cos tranquilizantes. Non pode ser, isto ten que ser cousa de extraterrestres. Esa Mulder Scully e os odidos inocentes. Non, aquelo non eran efectos especiais. Aqueles scratches eran che totalmente reais. Entón Santi J parou a base e Dios empezou a rimar a capela. Que puto desfase! Me cago en Dios, que cabrón. Perdón, perdón, perdón. Decía que me cago en Ross, que estilón. Entón comprendín que coño quería dicirme. O Dios hip hop chamoume para seducirme. Quería que formara parte da súa crew. E como podedes ver, claro que o conseguiu. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu, Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Deus chamoume á porta, unha gran forza me levou entre pombos e caixas e preguntei: de donde baixas? Que queres? Díxome que non te levo demo do seu lado. Non te deixes. Quedei namorado, amarrado do rap. Levoume polo sendeiro da creación. Me ofrecía humildade, ter a mente ocupada. E dende entón non puiden parar de predicar a súa doutrina. E gracias a Dios para min foi unha medicina, unha vitamina. Break MCs, Spray e DJ Sale, beatbox tamén hai. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. BJC díxome que o todopoderoso me quería, pero a min por qué? Non o conozo de nada, sempre me caguei en el, sí. Perdona, perdona, señor, que xa vou agora. Espera un momento. Dende Corme ata Ordes, levado polo vento. E alí o vin, porque cojones me chamou por teléfono. Colleu a miña nai, díxolle: son o creador de toda esta merda que hai. Está teu fillo? Pois non está, está por aí. E así foi que mo atopei na rúa e na calle. Acórdome ata do último detalle. Oye, señor supremo, motor do universo. Por non saber non che sei nin sequera o Padre Nuestro. Mira, non me bauticei ni nada deso. Será mellor que te pires de novo pozo, eu te mando pro inferno. Pero que va, non jabeou, como se nada pasara sorriu. Me explicou que me enviou pa Dios que te criu e se abriu. Notei o rap, notei as baterías petando dentro de mí. Xa está, xa está. Volvín pa casa polas miñas patas e fixen buah, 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 buah. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Entre catro paredes estaba eu cando apareceu unha figura estraña que baixou do ceo. E que pasou? Aconteceu que eu era un elexido para formar esta crew, pa protexer o rap, maila nai que o pariu. E dende entón, son devoto do hip hop e do garrafón, do botellón, do microfón, aprendendo e crecendo para saber quen son. Sigo o profeta Flavor Flav, ok. Tamén a Sandy J, defendín o seu nome por alí onde pasei, únete a nós. Veña! Xa se nota o espírito do noso Deus na rúa, isto non para. Embarcate con nós nesta aventura, axúdanos a espallar esta cultura. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que te pariu. Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, maila nai que nos pariu. A ritmo que as olas do mar eu vivo. Teño subidas, baixadas, motivos polos que me crispo. Tranquilo, calmo como un plato de caldo quente, frío, templado. Porque as cousas cambian tan rápido que acojonan. Entendes o que digo, irmán? Xa non son o que era fai un cuarto de hora e non son o que serei dentro dunha década. Que va? Non sei cando vou palmar, non sei se hoxe vou dormir e xa non volverei espertar. Non sei cal é o meu final, nunha cama quente ou tirado nalgún portal. Non sei se acabarei en Chirona atrapado como un paxaro nunha gaiola. Que se joda o estado. Mirándome no espello do meu pasado non me encontro e xa non podo reparalo. Os mortos, mortos están. E por moito que te engañes a vida non segue igual. Un menos, dous menos, tres menos, e botámolos de menos. E botámolos de menos. Os anos pasan, as cousas cambian. Os vellos morren, os nenos medran. Os montes tálanse, os paxaros calan. O río soa con auga chea de merda. A terra cada vez é menos fértil, igualiño que os homes cada vez máis estériles. Os ideais pérdense, xa non hai por que loitar. Limitámonos a continuar procurando disfrutar máis posible nesta volta polo mundo no tempo que nos tocou. Ás veces síntome moribundo, inda que teño o que preciso. Indeciso pode ser, ou máis ben será o froito que madura da miña nai. Nai querida, ai, como ti nai natureza, miña de todos. Sigo sen creerme que en realidade todos sexamos lobos. Non, máis ben penso que cada vez estamos máis solos neste mundo de tolos. As cousas cambian e a vida segue. Etapas que dan paso a novas etapas. A veces te escapas, máis tarde recapacitas, pensas tranquilo. Máis tarde. Nada é o que parece, demasiado fácil se ofrece. Xa estabas complicando as cousas, seres humanos. Dese pé do que todos coxeamos, complicamos, multiplicamos, enrevesamos. Ei, é simple, fácil, faino. Estamos en eso. Todos los años espero este momento con gran ilusión. Estoy convencido de la voluntad y capacidad de los españoles para seguir trabajando y esta noche también, guiados por el afán de servir leal y eficazmente a España. Contamos para ello con la abnegada labor de la justicia y de las fuerzas y cuerpos de seguridad. La corona no escatimará, no escatimará, escatimará. Me llena de orgullo. No escatimará. Paz. En que traballa o rei? E a súa tía Rita? Dime en que traballa o rei, máis que en jodernos la guita. En que traballa o rei? E a súa tía Rita? Dime en que traballa o rei, máis que en jodernos la guita. En que traballa o rei? E a súa tía Rita? Dime en que traballa o rei, máis que en jodernos la guita. En que traballa o rei? E a súa tía Rita? Dime en que traballa o rei, máis que en jodernos la guita. Os cartos da facenda están facendo festas, viaxes, bodas, banquetes, palacios e traxes. Vacacións de verán en Mallorca, yates. Vacacións polo inverno esquiada gratis. Que ben se vive en España tendo un salario máximo, non mínimo, non se equivoque que a vida cústanos a todos cara como para non parar a cara dura dos que dis que son máis nobles que nós, que viven mellor que Dios, que están forraos de millóns, aínda por riba teñen títulos nobiliarios que lles otorgan privilexios por encima do resto de desgraciados que poboan estes barrios. Democracia, monarquía, dos conceptos contrarios que conviven en armonía, non o cree nin el, verdade alteza. Se vostede fose como nós, saliría na prensa do corazón aplicándolle a cerveza. Non me replique, señora, xa sei que moito lle mola ver a parafernalia que se monta a familia real a costa nosa. Impostos para que? Para invertir en postos de traballo ou en postos de tocarse o carallo, porque aquí quen máis e quen menos ten que doblar o lombo. Doblar o lombo. Estou xogando este xogo, paréceme que hai tongo, que non é xusto, coño, é moi inxusto que alguén teña un salario diario que alimenta todo un barrio cando o barrio precisamente sustenta o beneficiario. Así que vamos todos comigo, ahora todos xuntiños, veña. En que traballa o rei? E a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, máis que jodernos la guita. En que traballa o rei? E a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, máis que jodernos la guita. En que traballa o rei? E a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, máis que jodernos la guita. En que traballa o rei? E a súa tía Rita, dime en que traballa o rei, máis que jodernos la guita. A nosa guita que pagamos todos os días, todos os anos, todos os meses. Sí, para que eles vivan de puta mai. Sí, de puta puta mai a costa dos demais, sí, porque teñen sangue azul, sí señor, no siglo XXI, sangue azul, sangue azul. Yeah. Que pasen los antidisturbios. Se desarrollan para la dinamización del empleo y del mercado productivo. La evolución del empleo en España en los últimos años. Para eso estamos trabajando, vosotros estáis gritando, haciendo el imbécil. No estamos trabajando. Oiga, que pasen los antidisturbios. La mejora de calidad del trabajo es uno de los... Oiga, que pasen los antidisturbios. La mejora de calidad del trabajo es uno de los... Oiga, que pasen los antidisturbios. Son. Fomos herdeiros dunha dictadura cultural. Fomos as víctimas dun ataque brutal contra o noso. A lingua mantivémola calando yo cacique. Falando pé do lume, só a lingua vaise a pique. Pois toma, escóitanos, non nos calaremos nin de broma. Toma, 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 toma. Dios que te criu. En galego. Non che mola, é o que hai. Paco Vázquez, eres un julai. Non jodas con Arteijo, Rianjo, Sangenjo, Pipero, La Guardia, Órdenes, Buey muerto, Puerto sin, Puerto son. Dime cantos son. Son 1, 2, 3, 4, 5, 600 anos de represión contra o noso. A lingua vaise a pique. Dime cantos son. Son puta Pois toma. Contra o noso. Vaise a pique. Dime cantos son. Son Pois toma. Contra o noso. A lingua vaise a pique. Pois toma. Contra o noso. Vaise a pique. Vaise a pique. Pois toma. Por se che din que se queres podes, eso é mentira. Dime canta xente morre sen querer por non ter comida. Se che din que non eres ninguén, ni puto caso. Saca do dicionario as palabras éxito e fracaso. Non pode ser, o Estado ten un monopolio do poder. Que movida, son unha formiga perdida na inmensidade. A vida xogoume malas pasadas, sigo tendo ganas, pero o día se volveu escuridade. De repente, estou controlado por un satélite que espía. Non sei se mirarán nas mentes todavía, pero pedra a pedra faise o camiño. Pouco porco escapa do San Martiño. Ou acatas ou atacas nesta carreira de ratas. Que os bugas son os soberanos do presente. A quen te encontras cando vas dar unha volta? Xa non hai xente, hai peatóns apelotonados, esclavos de luces de cores verdes e de chans pintados. E agora dime, por que en vez de camiñar circulamos como un desfile de vidas espidas tapadas con pano? Agora non penses, dime por que cojones te sintes conforme. 50% dos nenos deste mundo pasan fame, eu son pobre. A realidade morde, exige a verdade. Xente gilipollas, non me jodas. Somos un ser despreciable que se pelexa consigo polo que sexa. Guerras, mortes, a liberdade da especie entre reixas dos máis fortes. Non pode ser que a liberdade dun ser este relacionada ca pasta, co nivel de vida. Mira, ti tes cifra, el non ten comida e que fas? Nada, xa o sabía, e os gobernos unha puta mierda. Puta mierda. Se che molesta o linguaxe, apaga o loro, me cago en todo. A veces me cago en todo. Pero os gobernos xa teñen moitos problemas ca oposición como para mirar pola xente do pobo Do pobo, do pobo mundial, non dun anaco de terra. Da terra robada polas guerras, robada polas pelexas entre irmáns. Porque me jode ver como deciden eses cabróns. Me jode ver onde se gastan os millóns. Me jode rimar en un, pero son uns fillos de puta. Canta pasta se gastan na guerra. Non vayas, non cambies vidas por medallas, soldado. Non fagas de cobaya para o Estado. Arriba, levántate, militante da morte. Sen as armas non eres tan forte, eh? Dime por qué, presidente, presidente. Mirades só para os votos da vosa xente no que vos chamades o voso país, ou nación ou patria, histórica ou artificial. Porque xa sabes. Buscas auga en Marte? Se neste planeta te cae do ceo. Non sabes onde meter os cartos. Che importa un carallo o resto de seres humanos. Non me jodas, ti de festa polo espacio e aquí están as pasando putas. Disfruta das vacacións mentras poidas. Disfruta das vacacións, fillo de puta. Disfruta, hermano. Irmán, se queres positivo hai que selo. Claro, unha vida é moi pouco tempo. A min faime vivir a miña ía, os hermanos, a familia, el Dios que te criou, as rimas, sí. Me mola sentilo, me mola pensalo. Estou feliz, me sinto cheo. Miña pequena dame forzas cos seus ollos de ceo cando me mira. Mira, ten sentido a miña vida. Estou feliz, me sinto cheo. Xa che digo, por eso non quero falar deso cando escribo. Prefiro falar das cousas que me preocupan. Non é que sexa negativo, simplemente son consciente de que o mundo está jodido. Ti reinarás no teu estado ata que San Xoán baixe o dedo. Eu morrerei sen medo, co dedo do medio levantado. Que se joda o teu estado. Que se joda o teu estado. Esa Fustuki, que non se diga. Esa peña, bo rapeo aí, bo rapeo. Sí, Ei. Vamos, esas palmas aí. Dios que te criou, Dios que te criou. Esa xente, vamos todos. Pare, non. Festa, simplemente festa. Festa, simplemente festa. Festa, simplemente festa. Festa, simplemente unha sonrisa de orella a orella. Eso sí que presta. Unha cervexa ben fresca para a orquestra, porque non debe parar esta festa. Porque co bo rollo se consigue todo. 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 Teño un cogollo Faino de bo rollo. Buah, menudo chollo. Déixame que os collo. 100% herba sola. Se te pasas te quedas na puta pola. Controla. Controla. Se non mira pra nós, Dios que te criu e dos de bola. Tiro de frasco, fumo erva da guapa. Esa que che mete talos que ás veces notas como te atrapa. Te escapa. Aterrizando nas bases do mo como os paracas. Montado no bombo, no baixo, na caixa, no Charlie. Pose palabras o ritmo co micro. Improvisarlle. Busca e rap, Entra. de KTC. Representa. Séntase diante da lareira cunha enchenta de rimas paridas na corte, corte yo payote. Na carón do lomo na rúa co Don Quijote. Vaia festa máis guapa, peña bailando funky. Mira que facía tempo que esperaba esta festuqui. Como de tripi, a peña toda tola no local o que agardaba. Xente bailando a mesa chea de prima, así que a berrar todos, facédeme os coros. Se xa amarrado, veña, sacas os cogollos xa. Isto é unha festa, non te das de conta. Aquí manter o ambiente é o único que importa. É normal vernos tirados despois de 2 horas nun portal. Teño un trofeo en forma de cogollo de marujeo, que a súa axuda podo subir ata o ceo, falar con Dios e contarlle que tal van as nosas movidas. Que pasa, fenómeno? Como andamos por aí arriba? É que a misma lle largamos outro trocolo, unhos grolos de viño tinto do país, Pepe Luis, do bar esquina, o de Barrantes cosa fina, moi fina. Un cola así que mola calimocho do que pinta os beizos. Tremendos precios a patrona, A patrona. A tope, sí señor, a motor. Vamos a montar un espectáculo do copón no 2D. Outra vez en Ordes, a peñorra de festa está no quinto A, botellada, unha cultura, a disco masuda. Oye, que van a chapar o supermercado. Pois apura. Dixéronme que aquí ía haber unha festa, unha fumada guapa para acatar a colleita. Xa levamos medio ano case sen aprobar e temos ganimas de pillar unha enchenta. Dixéronme que aquí ía haber unha festa, unha fumada guapa para acatar a colleita. Xa levamos medio ano case sen aprobar e temos ganimas de pillar unha enchenta. Porque a pesar de todo, a vida mola. E o mundo está jodido, pero a vida mola. Que non consigan quitarte o sorriso, non te piso. Menos malos rollos, disfruta contigo, disfruta conmigo, disfruta con nós. Dios que te criu chegou para aprender, compartir e disfrutar aquí contigo. A Maruxiña baby, mira que rica tá. Xa chegou a época de recoller a colleita. Festuqui guapa para peñuqui a cañón. Xa secaron as plantuquis e subimos nun globo. Trelle do aire meu, isto se apaga e vamos cara ao ceo. Direitiños a pillar un nubarrón cheo de THC en estado gaseoso. Guau, erva que nace da terra nunca che do pau. Conta yo, meu irmão, que se enteren ben do que vale un peine e de KTC tamén. Porque imos montados nun tren que non ten paraxe. Que estades de acordo? Pois vámonos de viaxe. Óyeme, sabe ben, sabe moi ben. Eu lle daba un 10. Hostia, que hostia me acaba de meter a marihuana, planta que levanta almas, peña. Mételle duro, aguanto o fume, xa verás como te vas. O ritmo do compás, ciego por diante, ciego por detrás. Quen coño anda dicindo por aí que está prohibida? É mentira. Mira, mira, mira que ben se cultiva de interior ou de guerrilla. A colleita campesiña vai pa arriba, vai pa arriba. Ata o ceo, me levo a propulsión de marujeo. Son o neno máis feliz de todo o recreo. Ata o ceo, que gusto dá ter o peito cheo. Se nos quedamos en reservas ponse asunto feo. Planta medicinal recén saída da leira. Cando sexa legal vai flipar a manciñeira. Así como che digo venderémola na feira. Alpacas das guapas e moi baratas. Exquisita. Cochrane. No garito. Vamos a montar la gorda. Che repito. Vamos a montar la gorda. De bo rollito. Hey, ese Cogollo estaba exquisito. Hey, mira ti que ben. Que ben. Mira ti que ben. Mira ti que ben. Mira ti que ben nos ven. Sen merda. Que suministra Philip Morris. A marca da casa é de KTC Joints. Verde que te quero. Verde verde. Sen tabaco. Unha puntiña pra boquillas HE. Un bo trato. Hey, canto tempo ten que pasar para que a madera non nos poida multar por fumala, plantala, coidala, cortala, sécala e curala. ZP tes que legalizala, legalizala marihuana, a planta que aporta felicidade á raza humana. Dixéronme que aquí ía haber unha festa, unha fumada guapa para acatar a colleita. Xa levamos medio ano case sen aprobar e temos ganimas de pillar unha enchenta. Dixéronme que aquí ía haber unha festa, unha fumada guapa para acatar a colleita. Xa levamos medio ano case sen aprobar e temos ganimas de pillar unha enchenta. Dixéronme que aquí ía haber unha festa, unha fumada guapa para acatar a colleita. Xa levamos medio ano case sen aprobar e temos ganimas de pillar unha enchenta. Dixéronme que aquí ía haber unha festa, unha fumada guapa para acatar a colleita. Xa levamos medio ano case sen aprobar. Ei, parade, parade. Que trae a madera? Carallo, hostia, carallo, parad unha vez, parad. Carallo, carallo. Que alguén lle hable aí, tío, que alguén lle hable aí. Cabo Mineiro, buenas noches. Buenas noches, agente Gutiérrez. Buenas, ¿qué tal? Bien, vamos ver lo que tenemos aquí. A ver, ¿quién es el responsable de este guateque? Eu. Eu. Bueno, somos todos. Sí. Ay, qué carallo, ya estamos con el Fuenteovejuna, ¿eh? Pues venga, todos documentación. Joder, xa está. Xa se jodeu a festa. Bueno, Relaxa, jefe, hombre. tranquilo, hame. Tranquilo, onde va que murió, chaval. Venga, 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 enriba de la mesa todo. Joder, sempre igual, hombre. Vosotros no, coño, la documentación. Xa. Era coña. Era broma. Ah, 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 Gutiérrez, son graciosillos, vistes? Era broma. Trae pa aquí, chaval. Déjame ver, a ver. Mire, cabo Mineiro, que eu non teño aquí o carné, como vivo aquí ao lado, pois veña ahora, veña, encantado. Quieto aí, peludo. ¿Tú qué? Te crees muy listo, no? Pues venga, empieza por desmadreirar los bolsillos, a ver qué tenemos dentro. Bueno, hombre, non hai que poñerse así tampouco, eh. Venga, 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 los bolsillos. Estamos aquí, Pero esto que é, de bo hombre, rollo, pero si non facemos mal. Non se pode chegar aquí e montar así desta maneira. Silencio. ¡A callar, coño! Fascista. ¿Cómo me llamaste? É que é verdad, moito país libre. Non podemos falar ou que? Ah, hai que joderse. Pero tú oísteis, Gutiérrez. Dice que non lo dejamos hablar. No, se aún han tener algo máis que dicir. Bueno, pues que hablen. Ya, que hablen, ¿quién se lo impide? Ya. A ver, pues vamos a dejar hablar. Venga, a ver, ¿qué tenéis que dicir? ¿Eh? Pois, mira, eu quería dicir, pa empezar, que vas de verde. Pareces un verme. máis ben serpe. No. Mellor miñoca. Pareces un lagarto. Sempre vas todo harto, chupando copas de bar en bar, sen ter que o bolsillo baleirar e podelo jardar para podelo gastar. De putas. Oh, perdón. Se aí tampouco paga. Se non, inspección. Cabrón. Dime que non teño razón, que son eu o cuarentón, con muller e fillos, putero, chupón, faltón, alcoholizao. E a mí me tratas de pringao. Non estarás equivocao comigo, cabrón. ¿Por qué cojones me tratas de enemigo? ¿Qué te crees, Superman? San, son, King Kong, o Mortadelo e Filemón. Pasmón. Atendo o teu traballo, cumpre a túa función. Gardar da poboación é che a túa obrigación. Sí. Entón, por que non son quen para manter unha conversación con meu protector? Expoñer a miña opinión e chegar a unha solución. Son un quiste, un grano, unha almorrana no teu cu. Son un chiste, un xogo, un pasatempo para tú. Como diste que non me paras por aí. Son un simple cidadán que te cuestiona. Joder. Pero se ti cuestionas, eu cuestiono, toma. Joder. Si son unha persoa calquera, calquera. Por que te quedas mirando cando camiño como todas pola acera? Que pasa? Non vou de verde dando cante como algúns. Eso sí. Levo grandes pantalóns para cando me hinchan os collós de aguantarte. Pero é ridículo tratar de non deixarte. Non deixarte. Para a pistola a miña sola, non por. Libre senón por tola. Mola, eu son o que a controla. A min non me comen a bola para apuntar o azar. Dar ou non dar, pasar á acción ou pasar de todo. Non é o meu oficio estar de acordo cas leis sería un sacrificio. Pois non o logra ningún xuiz, pero o que máis gracia me fai son os teus aires de importante. De importante. É ridículo ver unha actitude asoballante cando non é o teu criterio moral o que modifica teu talante. Consecuencia. Ignorante, Sinvergüenza. Ti farsante, pedante, parlante de asuntos sangrantes que antes considerabas normais e agora dicta sentencia antes de que o xuiz faga presencia. Ignorancia. Representa. Resistencia. Que me contas? Eu conto contos aos nenos para que de maiores non sexan memos. Máis libres, máis nenos, máis humanos, menos nenos, máis sanos. máis se nos semos peligrosos non somos os rapaces do rap, socran e jamberros dicíndoche a cara a verdad. Porque tes que ser máis ca nós, porque nos tratas como a merda, porque dis que son un cero a esquerda, porque dis que son un chuleta. Cal é a túa meta? Onde queres chegar? Por que empezaches a insultar? Por que por ir vestido de verde me tratas como un verme? Por que? Por que vas avasallando? Por que chimpaches ao mendigo do banco? Por que sodes así? Sí, ti, o do tricornio que representas ti? Quen es ti? Que fas aquí? Non discuto que haxa maderos, boas persoas ou malas persoas, pero están representando a autoridade. Por ser madero non eres máis ca min, nin ca ti, nin ca el. Só es un títere manexado por un estado. Polo que se pode dicir, non destes nin dades nin daredes exemplo. Pasastes polos huevos os dereitos humanos, aínda está na mente o cometido na dictadura. E dame igual policía local ou policía nazi, nacional. Antidisturbios, currando yo que se lle poña por diante, cegados polo orgullo patriota. Pedide perdón, pedide perdón, pedide perdón. Pois voi pedir, voi. Central, aquí é Mineiro. El agua está caliente, los ánimos exacerbados. Perros y lecheras, sí. Gutiérrez, cúbreme. ¡Alto! ¿Quen va? ¡Policía! No, no me jodas, déixate de tonterías. Falas ca fame, verdade? Ou será que a gorra esa non che deixa razonar con claridade? Premio! Vai, vai, a pregunta do milenio. Por que carallo tedes tanto xenio? Que será? Será, será. A resposta, vén vos de familia, facédelo a posta. Seguro que ten moito que ver. O que? Ter unha pistola, unha porra, unhas esposas. Joder, mira pa el. O cinturón debe de pesarlle a granel. Non vai a ser que se lle caian os pantacas. Vaya nivel, vaya chorra. Levan as botas facendo xogo ca porra. Patada, porrazo na cara, para pau. Pero ti que coño desayunas, desgraciao? Hainos a miles, moito máis perigosos que os reptiles. Atacan a primeira de cambio. Os guardias civiles teñen o 2% de intelixencia máis que os cabalos. Pa que? Pa non cagarse nos desfiles. E dalle gracias ao señor. Ai. Que joderse, ai. Que verse na situación despelotado por un cabrón disfrazado. Que te quites do meu lado. Sodes un dos pilares máis importantes do Estado. Así cho digo, así cho fago solo. Somos números. Se vos tedes nos controlados. Sodes, sodes os pastores que dirixen o rebaño. Sí, sí. O medo un sentimento extraño, todo por la patria. No te jode. De verdade, porque o que se di por nós non facedes un carallo. Ten mérito chegar a ser un benemérito. Enfermedade mental sin tratamento médico. Ti que tes metido na cabeza unha neurona con aires de grandeza. Aí ven a madera na lechera con perrera. Oye, oye, por cando me vendes a sirena? Ben barata, chaval, non sexa rata. E agora esmérate, sacándolle brillo placa. Gutiérrez, desconecta la megafonía. Venga, pa dentro, pa fuera. Echarlos pa fuera todos a patadas, aunque sea. Y a estos cuatro peludos, estos cuatro pa la perrera. Cago en Dios que os parió. Gutiérrez, destroza todo. Jódete. Policía. Jódete. Policía. Jódete. Policía. Jódete. Policía. Jódete. Vas a ter o mellor xa. Tira pola ventana. Corazón de verán, inverno, primavera, outono. Ti falas de glamour, eu falo no micrófono. Televisión basura, reina manexando a plebe. A mí ponme de mala hostia, sempre apago a tele. Falan de elegancia, glamour, estilo clase. Vamos, non me jodas, famosos todos postos de farlopa metidos no seu desfase. Eso glamour anda, fan o mesmo que todos pero con pasta. Drogas, pois claro, que pensabas? Estas pijas de alto standing rulan gramos a patadas. Sí. Pola tocha pinocha, que dentro de pouco se vai quedar pocha con a túa xocha. Cocha, xoche. Faltaba salir na tele follando con aquel no seu coche. Moito mellor se un Porsche. Canto máis te cache, máis caché che dan, verdad? Puto, puta. O único que pretendedes é sacar es moita viruta con exclusiva, lindo post das pibas que compran as revistas. Sí. Chámalle listos, chámalle listas, chámalle tontos a todos aqueles que os compran. Pobres diablos. Vendedes a vida privada por catro exclusivas contando paridas e logo salides na tele dicindo que sodes persoas sufridas, requete que te que moi perseguidas inxustamente. Ai, como me río da xente. Un pouco de sorte chego presidente como Riga. E vivo de puta madre toda a vida rascando a barriga. Aquí o que manda é a cultura do pufo, limpia o tufo, sabe o truco, pois aprende, vende, sorprende. E se a cagaches, pois eu que sei, cambio de nombre, dedícate a outra cousa. Só famoseo, o cotilleo, politiqueo, non é o teu, pois pensa que podes volver ao teu curro de antes. Hostia. Pero si nunca curraches, solo follaches, fumaches, gastaches, pediches, metiches pola tocha, logo mentiches, claro. Saliuche moi caro, ahora estás tirado e sales sempre esbardañando no típico programa de marujeo, de sobremesa, e o que che queda, mercado anticultural, compra, vende, devolve a moeda, devolve a moeda. Apaga a tele, faime caso e vaite pa cama, apaga a tele o mellor xa. Tira pola ventana, apaga a tele, faime caso e vaite pa cama, apaga a tele o mellor xa. Tira pola ventana. Jódeme a Dios. Ver un telediario para saber o que pasa no mundo e que se tiren 20 minutos falando de fútbol. É que non teñen outra cousa que facer de que falar, de que informar. Non queda nada por contar. Ou é que é coma todo, que move moita pasta. Uns moven os fíos mentres o tempo se gasta. Os dous collós de discusión de idiota contra idiota. Ata as pelota de ver a 22 tipos peleándose por unha soa para metela nunha portería. Que queres que che diga? Prefiro analizar a realidade de cada día. Por iso preciso información, enterarme do que lle pasa á poboación, non simple programación electoral. Enchufo a galega porque tal sal, fraga o inmortal. Ai, cambio de canal, ai, cambio de canal, ai, cambio de canal. Ai, outro Julai facendo playback, mentras que na rúa eu sei facer rap. Sin manager nin maquillaxe, sin manager nin maquillaxe. Apaga a tele, apaga a tele, faime caso e vaite pa cama, apaga a tele o mellor xa. Tira pola ventana, apaga a tele, faime caso e vaite pa cama, apaga a tele o mellor xa. Tira pola ventana. Hey, que? Apaga a tele. Sí, apaga a tele. Hey, que? Apaga a tele. Sí, apaga a tele. Como é? Como é? Como é? Como é? Como é? Como Cinco talegos. Ei. Dende aquí, Dios que te cru. Optamos pola positividade. Optamos polas artes positivas do hip hop. Don't stop. Como na vella escola. Paz e unidade, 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 unidade. Positivas vibracións, sacar o mellor de ti mesmo, a xuntanza das artes. Cultivarte, non destruirte, non vivir películas irreais. Construirte, unirte, amarte, o mundo dos sentimentos. O mundo das sensacións. Crear acción na vida, paz no teu corazón, non destrucción, construcción sana, competición para crear gana, pero non insana. Rimas egocentristas, gangstas de pastel, pouco realistas, activistas é o que queremos, rañando vinilos en garaxes. Breakdance nas pistas e parques, graffiti nos muros e rimas reais. A mente ocupada. Clave para unha vida sana, creer en ti mesmo para creer nos demais. Reais non mercado capitalista. Música sen fondo, rapeiros de postal que se creen superheroes, que se creen os mellores. Se perden certos valores, confundes as artes do hip hop como autoestima, non como ego, lastima me dá. Perdes a esencia, que a moda non derribe a conciencia cultural, creativa, filosofal. O hip hop está aquí para axudarte, para salvarte, e non para hundirte nin hundir aos demais. Porque creo en ti, porque creo en min, porque creo en vos, porque creo en ti. Que non pare hip hop. Dios, sálvame, dame forza para ser humilde e non correr na carreira de ratas machistas. Non respetas a nai da vida e a usas como obxecto nos teus videoclips. Fardas de xoias e pasta, a industria te arrastra. Se che acaba a temática, busca rima práctica. Que te compres un loro, pero potente, para dar calor, para dar sabor, para transmitir positivas vibracións, como na vella escola. Paz e unidade, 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 unidade. Clap your hands, everybody, if you got what it takes. Clap your hands, everybody, if you got what it takes. Clap your hands, everybody, if you got what it takes. Clap your hands, if you got what it, if you got what it takes. If you got what it takes. Clap your hands, everybody, body, body, body. Churras, churras. Vide, vide, churras, churras. Churras, Pasa cá. churras. Pasa. E veña. E veña, María, ves? Outra vez. Outra vez. Madre que os pariu. Deixa estar, oh. Madre que os fixos quedaran na casa. Xa están gañando a xente outra vez. É o seu. Mentíndolles. Xa sabes que é o seu. Prometéndolles o que non é. O que non é. Pois claro que non é, non é. Mentireiros Non vai ser. de merda. Son os mentireiros. É de nacemento. Cantas veces eu pedí no concello aquela farola e non houbo maneira. Inda hoxe non foi hora, inda hoxe pola pista pasa medo a miña nora. Inda hoxe chego carbo tas cheas de lama á porta. E non me importa o que poidan dicir eles, que vayan a apañar chapapote, que ensinen os papeles, que non me veñan co conto outra vez nas eleccións. Nunca máis, esos cabróns entrarán na miña terra na busca de votacións. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Asfáltame a eira a cambio do meu voto. Cómprame con axudas que xa me pertencían, fai un trato comigo. Finxe que eres o meu amigo, prométeme esa subvención que nunca verá o meu ombligo. Dame a man e dame unha aperta forte, que che vaia ben, Roque, e que teñas sorte. Xa nos veremos dentro de 2 anos nas municipais ou nas nacionais. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Excursión do Imserso en campaña electoral. Sacas os vellos da casa e lévalos a votar. Para o carro, frena un pouco, que a túa política cheira moito. Apestas a cacique, pode che que che replique. Pois te espera que me pique, aplique o estoque da miña psique. Non emborrona teu enfoque, ti enfócame co foco mentres me quito un moco, yo pego na foto co teu retrato. Sentado todo pancho no sillón do teu despacho. Macho, mira que te coidas, menudas cadeiras, menudas madeiras, menudas excusas petroleiras. Chuparás, chuparás e chuparás no teto ata que che rompo o peto. Honorable alcalde do pobo, principal implicado nun delito de roubo e soborno. Erache mellor que fixeras unha peli porno, que tiveras un desliz ca túa becaria no servicio do Gerardo, incluso que saliras por televisión liando e fumándote un bo petardo. Un petardazo aí na televisión, alcalde. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxio universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxio universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Apestas a cacique, che que che replique. Apestas a cacique, che que che replique. Che que che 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 replique. Apestas a cacique, che que che replique. Cacique, cacique, che que che jode, che que che jode, che jode, che que che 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 che. Todos os mamíferos deste planeta buscan instintivamente un equilibrio natural co medio no que se desenvolven, pero os humanos non. Ocupades unha zona e multiplicádesvos. E facédelo ata esgotardes os seus recursos naturais. Así que a única maneira de sobrevivir é ocupar unha zona nova. Hai outro organismo neste planeta que segue a mesma pauta. Sabes cal é? O virus. Os humanos sodes unha doenza. Sodes o cancro deste planeta, sodes unha praga. Deja que la natura ría. Deja que la natura ría. Ría, ría, ría. Deja que la natura ría. Ría, ría. Deja que la natura ría. Comienza la profecía. Cando chegue o día no que non poidas respirar no medio ambiente, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que non poidas comer comida de verdade, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que non poidas beber auga potable, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que te des conta, será tarde. Cando chegue o día só haberá cinza, será tarde. Demasiado tarde, meu irmán. Os cartos comerón o mundo. Ñam, ñam. Bosques talados, xunglas arrasadas, ríos contaminados, animais extinguidos, seres humanos encauzados nunha vida programada, sociedades esclavizadas nun engranaxe suicida. Mamada tras mamada, quero que me fagas gobernante. Ti que levas o teu pobo direitiño cara a morte. Condenado nun deserto podreme infestado de seres humanos armados con prolongacións de brazos rematados en fusil. Evolución frustrada. Ese día non levantará cabeza, o sol sairá polo lado contrario, pararase o planeta. A morte xa non terá sentido, que va? Cobrará vida entre nós e levarate consigo. As nubes vislumbran malas noticias. Comeza o día no que choverán cinzas, cinzas de todo aquelo que queimaches, remataches con todo, nin sequera choraches. Na árbore equivocada ti mexaches, nun cubo de merda moi pequeno cagaches. E agora a merda que cae por fora caeche por riba, cheiras a ti mesmo, acabaches ca túa vida. Descubriches que ti mesmo eres un virus. Non acabará contigo ningún bicho, pero si o teu ombligo. Edificios altos, coches, semáforos, todo falso. As venas da terra de asfalto son. E adeus a natureza conquistada polos cartos. O precio da vida, dime quen cojones o pon. E agora dis que nos cae ácido do ceo, que o ozono é un colador, que xa non queda ningunha pizca de xeo nos polos. Plantas, mares e animales tolos. Gracias aos humanos que pensamos que somos os amos de todo. Reventaremos o planeta como un globo. Agora os tronos son bombas que tronan de carallo. As sillitas eléctricas fan o traballo do raio nunha persoa. Toma chispazo guapo, toma asento, toma asesinato. Creceu tanto poder como as ganas de jodernos. E que culpa tivemos nós? Traballamos, temos que deixarnos a vida neste planeta opresor que nos largaron. Os cartos non se comen. Que cojones? Proba meter na boca os fodidos papeis de cores. Fartan, alimentan, pois mételle de postre unha froita transxénica. Que coño nos pasa? Temos esperanza? Temos pouco tempo pa salvar a raza humana. Deixa dunha puta vez as armas. Quixeron inventar a bomba máis forte en vez de salvar a enfermedade que provocou a morte da miña nai E dos teus, E dos seus, E deles. E segue morrendo de fame ou non o vedes? Eh? Cando chegue o día no que non poida respirar no medio ambiente, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que non poidas comer comida de verdade, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que non poidas beber auga potable, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que te des conta, será tarde. Cando chegue o día só haberá cinza, será tarde. Mundo industrializado, paga pena? Pregúntate. Consecuencias irreversibles, non feliz. Parte de unha cadea de engranaxe formas. Onde están os oficios? Morrendo. Sistema clasista, sistema de competición. Toda a vida currando nunha fábrica. máis producción. Capitalismo en acción. Máis producción. Sexa como sexa, máis producción. Destrucción. Pouco respeto pola natura, rompeuse a biodiversidade. Os nosos ancestros preocupáronse de que houbera carballos, castiñeiras e demais para que o disfrutaran fillos e netos. Agora dá igual, eso non é rentable. Trae especies foráneas, planta eucalipto, beneficio rápido. E as consecuencias, nin erva sairá en esa terra, deserto che dará a túa avariza. Sos Galiza. Se acaba, e os nosos fillos non verán nada. Os cartos acaban ca vida. Química máis que química, pesticida, ata na comida. Todo sai máis rápido, todo é máis rentable. E nós morrendo a canda a terra. Berra! Multinacionales a merda. Aquí somos xente sinxela. E agora véndesme veneno, comemos veneno, respiramos veneno, en veneno nos convertimos. Mandamos todo a merda nun abrir e pechar de ollos. O ser humano máis un ser que un humano é como un gusano que roe a maza e acaba podrecendo. Quen decía que non existe o inferno? Está pasando, estouno vendo. Momento complicado nun planeta esgotado. Hai máis armas que árbores por metro cadrado. Hipocresía, arma de destrucción masiva do hoxe en día contra nós. Altos señores a practican, apoian, invaden. Unha cultura remata cas outras, resisten, loitan e aguantarán. Que cojones van facer se agora non lles queda nada? Nada de nada, a casa queimada, a familia perdida. É incrible, o ser humano sempre foi temible. Se continúa así pronto verán como se extingue. Non máis guerra, non máis pena, non máis mortos por catro fillos de perra, non máis sangue derramada pola terra. Cando chegue o día no que non poidas respirar no medio ambiente, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que non poidas comer comida de verdade, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que non poidas beber auga potable, acordaraste desta profecía. Cando chegue o día no que te des conta, será tarde. Cando chegue o día.